Durante a súa visita a Muros, a conselleira do Mar anunciou o investimento de 3 millóns de euros previsto polo seu departamento para renovar o alumeado nunha trintena de portos autonómicos ao longo deste ano. Ademais de novas luminarias, instalaránse equipos de telecontrol, co obxectivo de mellorar a eficiencia enerxética e as condicións de iluminación. A luminaria vaise modificar en 30 portos de toda Galicia, é un contrato que se adxudicou xa no Brao, e nestes momentos máis de 30 portos van a poder ter mellor iluminación e tamén con maior eficiencia enerxética e baixando a contaminación lumínica. No caso de Muros, o proxecto do alumeado ascende a 230.000 euros, os que se suman 120.000 para a mellora do firme, incluídos no contrato global para a renovación de pavimentos e sinalización horizontal nas 3 provincias, que ascende a 1,6 millóns. En paralelo a estas actuacións, Mar segue a traballar no proxecto de reposición da cuberta e acondicionamento interior da lonxa, por importe de máis de 380.000 euros. Pois Portos de Galicia está facendo unha renovación integral de toda a cuberta do edificio da lonxa e dos departamentos de armadores que están a continuación da lonxa. Estamos mellorando todo o que vai a ser a esplanada con un asfaltado, pavimentación nova e tamén pintado para as zonas de estacionamento. O Porto Muradán está incluído tamén no Plan Global de Dotación de Defensas e Medios de Amarre, cun investimento de 75.000 euros.